Co obxectivo de fomentar a práctica deportiva, pero tamén desestacionalizar o turismo, a Mancomunidade de Barbanzarousa volve poñer en marcha este ano o programa 4 carreiras, unha meta. Extendemos esa tempada de atracción de visitantes, esa tempada turística, estendémola tamén a tempada baixa, para obter un maior número de visitantes e que poidan disfrutar das nosas actividades durante todo o ano e durante outra tempada que non sexa solamente a tempada estival. Ademais de contar cunha dotación económica para os seus premios, este ano incluímos as experiencias gastronómicas, non? E, por tanto, as estadías no propio territorio. Por tanto, as persoas que poidan gañar algún premio tamén terán a posibilidade de pernoctar na nosa comarca e de coñecer eses recursos que queremos promover máis alá dos nosos límites municipais. A Pobra será o concello encargado de inaugurar o programa coa 15ª Carreira Popular que se celebra o 25 de agosto. O percorrido será o que se suele facer todos os anos, que salimos desde a Praza Segundo Durán, vamos pola Praza da Rúa Fernández Albor, polo Peirao Comercial, pola Rúa Castelo, pola Rúa da Ponte, polo Paseo dos Areos, pola Rúa Venecia e depois volvese de volta. Darallo o relevo Ribeiro o 28 de setembro cunha carreira que este ano levará o nome de Miguel Ruiz. Vai a ser a proba senior de 50 km, despois as outras xa van a ser de 5 ou menos de varios metros polo que sexa a xente máis nova. Todo vai a estar aquí establecido no Malecón, a saída da carreira senior vai a ser dende o Mercado, Malecón, García Ballón e despois hasta Coroso. Rianxo disputará a súa proba o venres día 1 de novembro en horario de tarde. E temos un percorrido que dos 10 km repartido en 3 voltas a un circuito que sale sale e chega á Praza Castelao, sale en dirección ao Paseo Marítimo, volve pola fachada marítima do concello e a parte final polo casco vello do concello. Pechará o circuito o concello de Boiro cunha carreira programada para o 1 de decembro.